Prolongar os descansos vacacionais deste 2021. Esa é a aposta que fai a Asociación de Vivendas Turísticas de Galicia co obxectivo de evitar as aglomeracións de visitantes nos meses de xullo e agosto. As circunstancias cambiaron para todos. Ahora mesmo tamén, pois eso, hai a posibilidade de que hai moitísima xente que teletraballa, pode compaxinar perfectamente o descanso co traballo, estando en calquer punto da xeografía, non? Entonces, bueno, o que intentamos para ben de todos, de tanto do sector como das persoas que nos visitan, que poidan viaxar a Galicia en calquer neses períodos de tempo, non? Canto máis longos, mellor. Dende a Viturga son conscientes de que a Semana Santa deste ano será complicada no eido turístico e justamente por iso creen que é necesario salvar o verán. Para iso, a Asociación Galega aposta por unha desescalada progresiva que permita a toda a cidadanía gozar das súas vacacións, pero dunha maneira segura. Creemos que hai que facer tamén unha desescalada turística, non? No senso de que pois a xente que poida viaxar, sobre todo os maiores, pois que non cillen as vacacións única exclusivamente aos meses centrais, sino maio, xuño, setembro e outubro son meses moi bons para viaxar e sobre todo para a población que neste caso, para esa época, pois xa estará vacinada, non? Entonces, bueno, creemos que sería moi importante para todos facer unha desescalada turística pois en máis tempo, estancias ao mellor máis curtas, pero máis veces. Preferimos renunciar a Semana Santa en favor de pois que a partir de maio pois que teñamos unha tempada boa. A Asociación de Vivendas Turísticas de Galicia asegura que as expectativas para este ano son moi boas e creen que o turismo nacional será o principal motor neste 2021. Turista nacional, turista familiar, con estadías pois de 10-15 días, eso é un perfil un poquinho que se manexa. Tamén é certo que moita xente pendente tamén está no ano Xacobeo, entonces tamén un pouco vendo como evolucionan as cousas, os terres perimetrais, ese tipo de cousas pois que pode facer para poder viaxar pois dunha forma máis tranquila e sosegada, non? En canto ao tipo de vivendas máis demandadas, este ano os turistas apostarán polas zonas máis illadas, nas que poder desconectar, aínda que sexa por uns días.